pelo rebote imaginario e seu efeito bumerangue. Outro inferno humano é a locura subjetiva de non poder situar no semellante outra coisa que un outro imaginario privador dun gozo ao que supón tería direito. Desta forma, como vemos, cualquier outro é sempre posible de ser transformado en enemigo, o que constrói unha realidade delirante e un mundo malévolo. Locuras estas que responden ao mal de ser dois. É por saber disto que Freud rechaza a bondade originaria do homem, incluso a inocencia das crianzas, situándose así nas antípodas do proxecto russoniano que acreditou na inocencia natural e no poder impessoal do mal. Longe tamén entón ficou Freud de aquilo do maniqueísmo que San Agustín en súas confesões dice ser o que le posibilitaba ter unha vida licenciosa. Longe tamén do proxecto paulino e da utopía de Thomas Mann. En Hegel tamén podemos encontrar un saber que le permitiu escrever que o mal radicaba no olhar que sempre vía o mal. Vemos así que un olhar paranoico ou un olhar perverso poden construir ao outro maligno ou ao ser supremo en maldade, o que reduz ao suxeito a unha víctima inocente, a un puro obxecto, instrumento da vontade do outro. Pois ben, se o mal hallado no próximo revela o propio cacon, como decían os gregos, que chamaban así ao mal interior, o odio será esa paixón de ser que emerxe no confronto con o semellante, ese tan parecido e tan diferente, ese extraño, ese extranxeiro que mora no corazón de cada un e, en este sentido, constitúe nosa propia extimidade. Como analistas, temos o deber ético de posibilitar a aqueles que nos procuran na urxencia o atravesamento desa lógica guerreira e letal de un ou outro, dese binarismo que reproduz sempre a mesma cena, sexa isto pelo erro epistemolóxico de cerrar o espazo en exterior e interior, como por unha satisfazón mortífera. Como vemos, o tema do mal é íntimo da práctica analítica e central de súa teoría. Sin saber o que é o mal, poderíamos ser levados a reforzar os muros do paraíso, que, como dice George Agamben, non faría máis que facer crecer o mal rechazado. Necesitamos saber que há outro mal, o malestar na cultura ou na vida cotidiana, máis que pela existencia do gozo, ese mal radical que se satisfaz pulsionalmente o que insere o odio de Sim en toda demanda de morte. Situando así as coisas, podemos ver que o mal que nos carcome, o que nos fai sofrer, xamais é de esencia espiritual. Como homen de súa época, Freud situou na cultura a angustia social, esa angustia social das masas órfans de líderes. E Lacan, tamén outro homen de súa época, falou do sintoma social, da ruptura da trama social que deixa a nosa especie na intemperie e no desamparo, e isto pelo empobrecimento simbólico que produz o que Lacan chama a proletarización do discurso. En seu texto A condición humana, de 1958, Hannah Arendt recoñece que a modernidade se caracteriza por unha perda radical do mundo, sexa pela clausura do suxeito en si mesmo, como pela propulsión para fora do mundo que é o universo. É por isto que encontrará o mal nas existencias banais. Munida con este paradigma, observará no proceso de Eichmann en Jerusalén que este se apresentou como un homem incapaz de usar unha frase que non fose un cliché. Foi a vacuidade de súas palabras o que a levou a diagnosticarle unha afasía,
que o incapacitaba para pensar e xulgar. E esa posición na vida, sin xulgamento nem xuizo propio, reducido, por tanto, a ser un pau mandado, o que Hannah Arendt nomeará banalidade do mal. E dirá que son eses os desertos que poden conducir aos piores oasis. Entón, frente a esta traxedia humana de non poder contar con as leis da linguaxe, poderíase supor que a educación podería pôr limites ás más inclinações, axudando a falar ben por ensinar a gramática da lingua. Con esta ilusión es que seríamos que no século pasado vimos aflorar as flores do mal en un dos povos máis cultos de Europa. Podemos ver así que son algunas teorías, crenzas ou ideas sobre a educación o que nos facen incomprensíveis que haxa homens que deleitándose con as obras de Bach, con a leitura de poemas ou de textos filosóficos, marchasen logo a cumprir con seu deber nos campos de concentración. Ou escutando as valquirias de Wagner, no mesmo tempo en que con a napal incendiaban as aldeas vietnamitas, como nos mostrou Coppola en seu filme Apocalipsis Now. Bom, eu non teño máis agua aquí, así. Aí está, obrigada. Sí, porque si no voy a dejarlo aquí. Si hoy estoy un poco... Realmente sí. Entón, acreditar que a literatura libera, que o amor pelas belas artes ou que a comunión diaria humanizan, hoxe é insustentável. Eses gostos perfeitamente poden coexistir con a decisión asasina de un gozo exterminador. Non esquezamos que o gosto do mal é justamente o solo propicio onde os sintomas se enraizan. Estas questões e outras nos posibilitan preguntarnos se en realidad se trata somente da ausencia do pensamento ou en realidade do fracaso da razón. Nós, como psicanalistas, sabemos que nem a pulsão, ni moito menos o desexo, poderán ser educáveis. E tamén tratándose das fallas da linguaxe, se podería acreditar que o cérebro está involucrado. Isto non deixa de ter hoxe actualidade, verdade? Este é o paradigma que os terapeutas cognitivistas usan para persuadir a seus clientes a pensar positivo para alcanzar un alto astral. O casamento, entón, da neurociencia con o cognitivismo propõe o cérebro como procesador de informações. Esta non é outra coisa máis que unha foraclusão selvaxe que rechaza toda e cualquier forma de subjetividade, o que nos mostra que o discurso da ciencia está feito para anular as particularidades subjetivas, xa que responde ao universal do para todo home. Sería un grave erro acreditar que este discurso é unha abstracción inocua. O discurso da ciencia e do que dela se desprende, ou sexa, o cientificismo como religión laica, ten efeito en cada un de nós e sobre todos os grupos sociais porque introduz a universalización. Reducir os procesos subjetivos á rede neuronal ou a trastornos sinápticos, explorar o cráneo ou o encéfalo para ali encontrar o mal psíquico é un infantilismo propio de nosa modernidade líquida, como a nomeia Zygmunt Bauman. Unha locura científica administrada e promovida pela industria farmacéutica que cría te doenzas para vender o remedio específico, cando primeiro non produz a química para depois ver en que doenza se adapta. Non podemos esquecer que a arquitectura da destruición nazista apoióse na ciencia. Na bioloxía racial, o que fez do nacionalsocialismo unha bioloxía aplicada, un racismo científico para eliminar o que consideraba un mal social, o que Bauman chama da postura de xardinaxe, que arranca certas plantas por considerarlas
ervas dañinas. É evidente que a leitura de Hannah Arendt a respeito de Eichmann, ligando a incapacidade de falar a súa incapacidade de pensar, é correcta, xa que ninguén pensa ou xulga sin as palabras. Mas como psicanalistas, podemos recoñecer na falta de pensamento, na falta de xulgamento, unha causa? A facía de Eichmann, fose ela metafórica ou metonímica, elucida a súa posición subjetiva de ser un instrumento na eliminación de parte da humanidade. O mal pode ter como causa somente a ausencia de pensamento? Pois ben, Eichmann non foi como Kaun de Pavlov. Tampouco foi somente unha peza a máis na engranaxe mortífera do sistema. A propia Arendt recoñece en seu texto A vida do espírito que non há lei ou contexto que elimine a capacidade humana de escoller ou iniciar algo. E en relación, entón, ao que Hannah Arendt escreve a respeito de Eichmann, eu entendo que fica excluída nesa leitura e nesa escrita, fica excluída a ibris, o que os gregos chamaban, e hoxe chamamos de exceso, de desmedida, o gozo que há na eliminación e no exterminio dos outros como ofrenda aos deuses escuros. A satisfazón no mal, que comporta a parte maldita da pulsón de morte, é a páxina ausente que Arendt non pode escrever e que só os psicanalistas podemos facerlo por saber que esa satisfazón non remete a nenhuma razón máis que a un tratamento particular do gozo, xa que son os mecanismos do inconsciente os que determinan a ação dos suxeitos xunto a un real que nada sabe de aquilo que se pensa ou se xulga. E é por isto que precisamos encontrar a lei do suxeito no sintoma, por ser en os modos de gozar produtos da linguaxe e de la lingua. Hoxe máis do que en cualquier época, os psicanalistas estamos chamados a limitar o desvarío da razón actual. Ese desvarío que nos leva, como a cenoura ou burro, a exilarnos da lingua. E é isto que nos animaliza. Este rechazo á humanidade conduz a un autismo que consente na satisfazón solitaria, procurando máis un obxeto técnico que un parceiro humano, incrementando desta maneira a satisfazón pulsional que nada ten de sexual si entendemos que sexual quer dizer unha relación con o outro sexo. Lembremos que na satisfazón pulsional están ausentes tanto o amor como o desexo, que son os que producen unha satisfazón en relación aos outros parceiros, o que desaparece en todo autoerotismo. É por isto que entendo que a saúde de nosa especie non deixa de depender de que o amor continúe albergando ao outro sexo. Cualquier Eva e cualquier Pandora nos lembran a ausencia na presencia, así como dan fundamento ás palabras que existen pelo vacío. Nos cabe, entón, subverter os raciocinios delirantes en ese monótono teísmo propio do cientificismo e do mercado, sexa en nosos consultorios ou como cidadáns no debate público. Necesitamos lembrar que somos moito máis fillos da lingua que de nosas novelas e de nosos mitos. É a incorporación da lingua o único fato que posibilita a elaboración dun psiquismo singular e a integración e a participación no colectivo pela integración das coerções, fundamentalmente a prohibición do incesto. E por tudo isto que les dice até agora, que os analistas, por esa caridade que herdamos de Freud, ofertamos unha experiencia única que é a de dar a posibilidade a nosos analizantes de aceitar a condición contingente e incurável que a lingua impone á existencia falante. Nesa práctica de discurso, cada un fará experiencia de como habita a lingua, onde se entrecruzan o sexo, a morte e a palabra, nunha escrita
cuya superficie de inscripción é o inconsciente e chamais o cérebro, o que posibilitará saber como a língua adoeceu a cada un de forma singular. E será de outra forma que eu posso dizer, como dice Lacan, en una experiencia de análisis, cada un poderá encontrar ese girón o ese farrapo de discurso que faz a seu destino, ou dito de outra forma, cada un que possa ter a posibilidade desa experiencia que a psicanálise le posibilita, terá ou encontrará as posibilidades e súas condições de poder saber quais son as letras que constitúen seu alfabeto vivo.